A vista destas imaxes de violencia provocada, é doado pensar en Soweto, en Belfast ou en calquera dos moitos lugares do globo onde o recurso á violencia está á orde do día case de xeito obrigado como único camiño para desabafar a carraxe e a desesperanza. Non hai que ir tan lonxe, sen embargo, porque a violencia está sempre preto, agochado ao axexo, disposta a facer presa a primeira oportunidade. Sobre todo, cando a capacidade de reflexión perde terreo, ás veces mesmo por mor do imperio da letra da lei. Isto é Redondela, e estas barricadas de lume e violencia racharon a súa paisaxe urbana case de cote durante estes últimos meses. Asambleas, manifestacións, folgas xerais, peches... Son as accións que constitúen o lado pacífico dunha protesta na que participa toda unha comarca en ocasións cos seus representantes municipais ao frente. A vida en Redondela, Soutomaior e Pazos de Borbén, tres concellos moi próximos a Vigo, está condicionada desde hai moitos meses por un conflito que nunca tivo que xurdir e que ten unha difícil explicación. O Estado reclama 500 millóns de pesetas a 1.200 traballadores de Telanosa, unha fábrica de confeccións pechada hai 4 anos despois de fracasar o intento de levar adiante unha sociedade anónima laboral. Telanosa foi o derradeiro intento de salvar o grupo de empresa Regojo, un pequeno imperio da industria da confección en Galicia, fundado nos anos difíciles da posguerra e que empezou a virse abaixo estrepitosamente na segunda mitade dos anos 70. 1.242 persoas, delas 900 mulleres, traballaban nas 6 empresas que formaban o grupo Regojo. XR Rodríguez, Sociedade Anónima, Nosatés, Niza, Intescón, Textil Amoedo e Sotomaior. Nelas realizábase todo o proceso textil, desde a fabricación das teas, os estampados das mesmas e a confección das prendas. Nosatés, dedicada a acabados e estampación de teas, era a única empresa do seu xénero en todo o norte de España agás Cataluña. Empregaba 90 traballadores. Do grupo Regojo, isto é o que queda hoxe. A explicación de por que o grupo fixo crise varía segundo as fontes. No se entendieron los sindicatos. La UGT estaba conmigo y en todo momento me ayudó. Pero los otros sindicatos desterraron a la UGT. A empresa era, bueno, non tiña planificación, ni moito menos, non tiña marketing, quer dicir, antes facíanse as camisas, bueno, se unha salía un pouquiño mal, outro un pouco peor, e non tiña, por exemplo, conforme se lle pide unha camisa, non? Que teña, polo menos, un mínimo de presentación que antes non tiña. Cando o mercado se foi perfeccionando, non? Regojo quedou obsoleta, entonces non había salido ao tema. Como alternativa ao desemprego e ao paro, a empresa ofreceulle aos traballadores constituíren unha sociedade anónima laboral, é dicir, unha cooperativa. Os traballadores terían o 50% das accións e a familia Regojo outro 50%. Repartiríanse a metade perdas e beneficios. A idea da sociedade anónima laboral foi aceptada de inmediato pola UGT, pero non por Comisións Obreiras nin pola INTG. Comisións Obreiras acabaría apoiando a proposta, pero non así a INTG, que se mantivo na súa negativa ata o final. Nosotros a INTG pensábamos que era un simple parche e que incluso non sabíamos que realmente os traballadores iban ter eses problemas, pero nosotros pensábamos no final que era eses problemas. A parte diso, a INTG manifestaba no seu momento que acollera o INI porque era a única garantía que a empresa fora adiante. Entonces, en principio, Comisións Obreiras aceptaba que era mellor entrar no INI, e incluso despois, moitos anos despois, o señor Regojo nunha reunión dicíanos que gracias que viniera el INI, nosotros, a nosa alternativa era esa, era clara, e, bueno, no seu momento, unha parte dos traballadores que non firmaron a Sociedade Anónima Laboral, entre eles tamén estou eu, pero que
que no seu momento nosotros teníamos unha alternativa que podía ser factible, non asociada ao animal laboral, que era unha salida falsa conforme se mirou ao final. De acordo co criterio favorable das centrais sindicais maioritarias e despois de algúns debates asamblearios e de consellos de persoas de non dubidosa credibilidade, a práctica totalidade dos traballadores asinou as solicitudes de préstamos dirixidas ao Fondo Nacional de Protección ao Traballo. Aínda que eran préstamos personais e solidarios, aos traballadores aseguróuselles que os seus bens personais quedarían salvagardados, pois responderían os bens da empresa. Eses préstamos constituían o capital que os traballadores aportaban para a creación da Sociedade Anónima Laboral, feito que tería lugar con posterioridade en decembro do ano 1978. Pero foi un préstamo normal e corriente. É o que diga o contrario minte, porque hai documentos, e os documentos son os que valen, non o que diga fulano, o que diga citano. Os documentos son o que valen. Ora, se eles non superan o que firmaron, ou lles informaron mal, ou lles aconsellaron mal, é outro problema distinto. Pero o que sí, que foi un préstamo. Un primer préstamo de 295 millóns, 1.155 prestatarios. Un segundo préstamo, parece que foi de 79 millóns, 755 prestatarios. E un tercer préstamo de 26 millóns, 755 prestatarios. O sea que no terceiro, no segundo e no terceiro préstamo fallaron uns 400 aproximadamente. Eses cartos son os que desde hai meses lles ven reclamando o Ministerio de Traballo a través da Facenda. Os traballadores síntense enganados. Sí, por suposto que nos engañaron, porque a min ofreceronme firmar un préstamo para en Niza de 250.000 pesetas, me parece que era, ou 500.000, non me acordo, que tiñamos que pedilo á Caixa de Aforros, isto antes de que se intentase formar a anónima laboral, tiñamos que pedilo á Caixa de Aforros para Niza. Eu non fun porque era solidario o préstamo e había que pedir a Caixa de Aforro. Dixen que non firmaba iso. E despois vou a firmar un de 400 millóns, ni loca. Se non me hubera engañado non o firmaba. Eso está claro. A nós viñeron aquí as centrales sindicales. A primeira que estaba de acordo que se formase a anónima laboral era a UGT. A UGT estaba de acordo desde un principio. Comisións ao principio non quería que se firmase, non sei por qué. Despois dixo que sí que se firmáramos o primeiro préstamo. A min Isidoro Gracia díxome aquí que non me pasaba nada, que firmase, que non había problema ningún, que a empresa era que respondía con os bens da empresa e tal. Firmei. Despois, Isidoro Gracia dice que non se acorde onde queda Redondela. Fueron engañados realmente, al menos yo no sé si los dirigentes, todos ellos, pero lo que sí que puedo decir es que la gran masa pues realmente no estuvo bien informada nunca. A familia Regojo preferiu non falar para esta reportaxe e remitiuse a un escrito publicado no xornal Faro de Vigo o 16 de marzo de 1986. Nese escrito, a familia Regojo lamenta que non se cumprisen as promesas feitas por parte do Fondo de Protección ao Traballo e polo propio Ministerio, nas que lles aseguraron, por activa e por pasiva, din, que nunca irían sobre os bens personais dos traballadores de Telanosa. E tan certo é isto, afirman no escrito, que se non tivésemos esa seguridade moral por parte da antiga administración, nin as centrais sindicais, nin a familia Regojo, botaríamos para diante aquel proxecto. Segundo Xosé Regojo, as garantías dadas pola empresa eran dabondo. Yo fui garantía con mi fábrica que no lo daba ni por 3.000 millones y embargó un acreedor posterior haber hipotecado al Estado y tan pronto embargó este señor ajeno, propietario como natural, tenía derecho a embargar, pero más derechos tenía el Estado. Y se le comunicó lo que pasaba. El deber del Estado era hacer un escrito al juez que no procedía. Y entonces a mí me dijeron, mis abogados, que en el acto tenía que levantarse el embargo que había hecho un tercero. El Estado no hizo caso. Pasó el tiempo y fue adjudicado al acreedor que embargó posterior sin derecho a embargar, porque aunque era acreedor, tenía el Estado más derecho. Y entonces fue vendido a pública subasta todos los bienes y la maquinaria que valía alguna 2 y 3 millones de máquinas fueron vendidas por chatarra. O bloqueo de contas bancarias de 12 dos traballadores asinantes dos préstamos foi a faísca que prendeu a fogueira, o punto de arrinque dunhas mobilizacións que duran máis de 9 meses. A tensión e o desacougo aniñaron en Redondela.
Un dos momentos de maior tensión produciuse o 11 de marzo. Ese día, varios membros da familia Regojo asistían no cemiterio de Redondela ao enterro dun familiar. Os traballadores cortaran o tráfico na estrada xeral e nos accesos ao centro urbano.